este espacio nada ten que ver con que aquí había fai moi poucos meses. Nada ten que ver. E forma parte de ese grande proxecto, ¿no? Este proxecto de Visit Miño, que ten moitos obxectivos. Pero dende logo é transformar o territorio para facelo máis atractivo, para recuperar aquilo que nos regalou a natureza e que aquí ten un valor incalculable. A clave é non pensar só no meu concello, na miña parroquia, sino pensar nun produto moito máis completo, moito máis atractivo, que é un produto transfronteirizo e que é un produto que, dende logo, se lle pode ofrecer a todo o mundo. Non? Ofrecería a todo o mundo a posibilidade de baixar do aeroporto a Carneiro ou do aeroporto de Peinador de Vigo e poder vir a unha zona que se chama Río Miño e na que puedas desfrutar nada máis e nada menos 70 km dun lado e 70 do outro. Creo que esta actuación é merecedora do calificativo de sobresaínte porque está moi ben integrada ao medio ambiente e a vez presta un servicio moi necesario para todos os cidadanos. Na Deputación de Pontevedra creemos que as administracións están para cambiar, para transformar, para mellorar, para recuperar, para crear riqueza. E iso, este tipo de proxectos o conquiren.